gravar o que non se vai tanto espacio. Non é o problema, o problema é o trabalho. Metémoslo de lado. De lado non, de lado. Canto máis resistemos así, que veis, nos temos que voltar aquí. Para que a xente de fora sube. Entón hai que baixo da mesa, non que hai. Polo dereito posible. Isto non é? A persoa que en algunha destacou de maneira especial o que a colaboración deles fixo o Señor xurdir e rotar. A verdade é que as obras de Dios son sempre fruto do amor, da caridade. San Mamés foi un destes. Temos poucos datos da súa vida, pero sí que son suficientes para saber a categoría deste home. Hai un estadio de fútbol por futboleros que se chama Estadio de San Mamés. Pois tamén, por aí, ven deste nome. É patrono en moitas parroquias en Galicia e en Ourense. Naceu no Oriente. A tradición di que, quedando sin pais, criouno unha muller que era cristiana en tempos difíciles. E el medrou nos valores da fe. E, cando foi xa mozo grande, testimoniou a fe da súa vida, foi martirizado. Creo que conta a tradición. Nos celebrando a San Mamés como noso amparo de Dios. Sempre os santos que son amigos de Dios. Hola. Hola, chica. Hola, señora. Hola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. San Mamés ruega por nosotros.